pais e nais. A continuación, os meus compañeiros e compañeiras irán nos dando os detalles de algún deles. Haberá sorpresa. Ola, eu chamome Sara e eu son Marina. Eu vos vou explicar como se xoga a un xogo popular que xogaba ao meu avó. Chámase a pincha. A pincha, o material que tes que ter é un pau grande e un pau pequeno que ten que ter unha parte lisa e suave. E o mesmo do outro lado. Como se xoga? Pois tes que poñer o pau pequeno no chan. E logo, coa vara, tes que darlle aquí e isto vai voar e tes que darlle. E logo, gana o que tire máis lexos. Como se mide? Pois co pau mesmo. E aquí vos deixo un vídeo. Aquí te pones no chan, das o pau, así, no lugar. Eu vou representar a leiriña. Tes que un tablón de calquera cousa e tes que facer unha liña vertical e outra horizontal. O 3 en raya non pode facerse a liña diagonal, ten que así ou así. E agora o vídeo dos avós de Sara xogando. Ahora, mira, es que yo con chamate a leiriña. E hai que por os tres paus ou os tres dedos seguidos para que james. Pero primeiro hai que saltealos. A mirar cada un que jama primeiro. Vamos cambiar. Eu vou ouvir as pedras. As pedras son as tuas, por isso é que eles estão. Pois eu cambio para aqui. Eu vou para aqui. Eu vou cambiar para aqui. Eu cambio para aqui. Eu agora cambio para aqui. Eu para aqui. Não vem nada. Eu cambio para aqui. Eu cambio para aí. Eu cambio para aqui. Vou cambiar esta para aqui. Eu cambio esta para aqui. Eu cambio esta para aqui. Não te deixa mais. Ola, eu son Estevo, eu son Alex E eu son Gabriel. e vamos vos falar dun xogo popular chamado O tiratacos. Bueno, o material empregado é un taco de madeira de sabugueiro e pedriñas pequenas ou papeliños como os que ten aquí. Tamén nas versións máis inocentes empregase flores ou cousas así. Como se fai para xogar o tiratacos? É moi sinxelo. En primeiro lugar, dun sabugueiro haberá que escoller unha cola ben recta e cortar unha cana entre dos nus da madeira. Así. Logo, coa axuda dunha navalla ou algo semellante, quítase a corteza e tamén con moito cuidado e coa axuda dun arame valeirase o miolo, o de dentro, tratando de que o interior quede moi liso, o máis liso posible. O segundo elemento do tiratacos é a baqueta, que é un pau tamén recto e liso, para que entre e saia ben do interior da pola. Ao calcular a longitude hai que ter en conta que unha vez dentro da caña
hai que deixar un par de centímetros libres na punta para deixar sitio ás bolas. E por último, para probar o tiratacos, introdúcese a bala no extremo sen caer. Logo, engádese outra bala que ao empurrar con forza sai disparada. Combinando rapidez e precisión, podemos conseguir un tiro máis perfecto. Bueno, agora Gabriel vai nos facer unha demostración de como se tiraría o tiratacos. Mete as 3 bolas no tiratacos, deixa un par de centímetros libres. Ora, sombras, eu son Diego e imos falarvos do trompo. Porque é un xogo que, además de ser moi entretenido, ensinoume a xogar o meu avó. Alén sabe dicirme o que é? Bueno, é un xoguete formado por... ya. É un xoguete con forma de peonza que se lanza con unha cuerda. Bueno, sí. Bueno, sabedes que se fai con isto? David. Se tira peonza e comienza a rodar como... E se pode... Bueno, enrolas nun sitio concreto, a vez que se lanza nun dos seus extremos, tírase cara ao chan. Que pasa se te sai ben? Federico. Comeza a xirar. Bueno, comeza a xirar por unha punta metálica e ás veces sai ao revés e baila por donde amarras a corda. Conocedes algún xogo de trompos? Señor, o corrillo, que había que lanzalo para meterlo nun corrillo onde deixabas unha poucha. Eu xogaba cando todavía a rúa ronda era de terra. Bueno, imos a falarvos doutros. O rebumbio. Trázase ca punta do trompo un círculo no chan. O peón ten que entrar e sair bailando. Se queda dentro e para, os demais teñen que intentar sacalo cun golpe. Se conseguen, queden con él. Avanzar postos. Trázase no chan dúas liñas paralelas a cerca distancia. Nunha delas colócanse peóns e dende a outra os xogadores ten que lanzar o seu e intentar que toquen. Se tocan, quedan con eles. Bueno, agora imos facervos unhas demostracións e despois poñer un vídeo do meu avó. Ola, chamame Adrián e vou vos contar o xogo de tirar da soga. É moi sinxelo, fanse dos grupos de 6 ou de máis persoas. Necesitamos unha corda ou soga e unha tiza. Empeza o xogo. Dibuxamos no chan coa tiza unha liña divisoria e os do lado da dereita teñen que empuxar con toda a súa forza para o seu lado. E os do lado da esquerda tamén teñen que empuxar con toda a súa forza para o seu lado. Os do lado da dereita teñen que empuxar con toda a súa forza para o seu lado para que os do lado da esquerda pasen a liña divisoria e peguen. E os do lado da esquerda tamén teñen que empuxar con toda a súa forza para o seu lado para que os do lado da dereita pasen
na liña divisoria e perden. E o que perdeu, perdeu. Empezas outra vez o xogo. Ola, eu son Ángela de sexto B. E eu son Marina e vou axudar a Ángela. Imos falar do xogo popular que xogaba o meu pai cando era pequeno. Chámase Ovo Pico Araña. Dicían que as sinales eran ovo, pico e araña. Primeiro se escollían os reis. Primeiro, segundo, terceiro, hasta os nenos sabían menos un. Ese neno era o que facía de burro. Para comezar o xogo, o primeiro rei se puña encima do burro, que estaba así, se puña encima e lle preguntaba ovo pico araña. Ele tiña que responderlle 3 veces, e se fallaba esas 3 veces, pois se subía encima de él e lle dicía mi burro e lle daban como se fuera un cabalo, un burro. E comezaba o xogo. Gritaban ou dicían primeira sin chescar en ella, e se agachaba el burro e saltaban y sin hacer nada más. Segunda, cuidado que te confunda. Saltaban e lle daban no cu. Terceira, o que se queira, facían o que querían. Saltaban, lle daban no cu, lle daban unha patada. Cuarta, chuleta que te parta. Saltaban por arriba e lle daban nas costas. Saltaban e lle daban nas costas. Estes eran algúns exemplos, había máis. O que máis lle gustaba ao meu pai era a 10ª, xogos libres. Que o primer rei dicía o que había que facer. Por exemplo, algúns exemplos eran os borrachos se subían nunha árbore, se puñan nunha rama e facían que estaban borrachos. Un tiña que baixar e coller o burro. Tamén San Bernardo leva os cans a mexar. Facían un círculo no chan e botaban unha mexada. O burro tiña que adivinar de cal era, de quen era cal. Aquí vos deixo un vídeo de meu pai xogando explicando outros xogos. Había dos xogos que me gustaban mucho. Un era o das bolas, porque ademais competíamos, sobre todo menos, as nenas non me gustaba tanto, pero competíamos a ver que tenían máis canicas, tanto de metal como de cristal. Había algunos que eran auténticos expertos, porque tenían moito xeito para colocarlas, levantar moita forza, incluso había algún que era así moi chulo, e era con tanta forza que destrozaba ao contrario. Iso por un lado. E por outro lado, a mí me gustaba moito o pincho. O pincho era facer un rectángulo nunha terra, nunha zona húmeda. Entón, pois nada, había que se enumerábamos os espacios, e se iba saltando, se iba facendo de varias maneiras, pero era peligroso. Por qué? Porque alguna vez aconteceu que había que xogar a cegas. Entón, uns amigos, como que estaban tirando a cegas, non se deu conta, en vez de apuntar hacia a terra, apuntou hacia o aire, que lle acabou en unha cega. Pero, bueno, a verdad que salvo ese incidente, disfrutábamos bastante. Chao. Eu vou falar dun xogo chamado a Reia de Francia. Fórmanse 2 equipos de entre 5
5 e 10 xogadores, cada uno. O terreo de xogo debe de ser grande e plano. Nel trázanse unha liña central, dúas laterais e outras de fondo. O xogo consiste en invadir o terreo de xogo contrario. Cada equipo ten 2 defensores e o resto atacantes. Os atacantes teñen que ir ata os defensores e distraelos. E se os distraen, un vai por detrás e colle as pedras. Se un defensor ve que está levando as pedras, só con tocalo ten que deixalas no seu sitio. Hola, eu son Sara e eu son Ana. Imos vos presentar un xogo chamado A unha andamula. Consiste en que un xogador apoia as mans e a cabeza no muro formando un ángulo recto coa espalda. Un pouco máis. Despois trátase unha liña a medio metro que está apoiado. Cando este todo listo, os demais póñense nunha fila e van saltando. Mentre saltan, din a unha andamula. Tens que ir saltando como se poses unha mula e logo das un brinco. As dúas saco. Saltan e logo danlle, mentre saltan, no aire, danlle unha cosa ao que está apoiado. As tres San Andrés. Saltan e logo danlle un toque co pé. As 4 Maragato. Fais o mesmo. 5, as 5 das un brinco. Das un chimpo, bueno, es así, y vas a pisar, antes de saltar. 6, a 6 tontorreis. Saltas, antes de caer ao chan, dis la, e 7, a 7 tiro o meu carapuchete. Cando estás no aire, tiras de unha prenda ou así. Hai máis exemplos, pero eu só digo eses. E agora un vídeo do meu pai. Bueno, pues vamos a hacer la demostración de un juego típico de la década de los 70-80, que se llama el juego de la mula, y que era muy típico de nuestra generación. Entonces vamos a hacer una demostración. Venga, es un poco más ahorita. Ahora andaba. Después venir así, podríamos ser varios jugadores. A las 2, relax. A las 3, jugamos perico y a 3. Así sucesivamente, hasta 14 veces. Pero bueno, como demostración te valió. Bien, espero que os sirva de ayuda para aprender y a Sara le diré todas las demás cosas. A las 4 antes de mayo, a las 5 me rinco, a las 6 me echaré después, a las 7 pongo todo mi carapuchete, a las 8 pongo todo mi bizcocho, a las 9 cojo la bota y bebe, a las 10 tengo el tren con el cúrico en pie, a las 11 llama al conde, a las 12 no responde, a las 13 el pajarito se lo merece y a las 14 lo acaricia su madre. Y después ya quedan pobres, donde había el primer rey, porque en función de los que fueran era el primer rey, segundo rey, tercer rey, así hasta todos los que jugaban. Y nada más, sencillamente el juego es así. Vale, espero que os haya gustado. Hola, eu chamome Alba e vou ensinar un xogo
cachariño. O cachariño é un xogo parecido ao escondite, só que hai que contar co pelo cacharro. Se o que conta ve alguén, ten que tocar o cacharriño. E así sucesivamente ata o último. E o último ten que coller e darlle unha patada. Entón va o que queda por él e sempre queda mesmo. Agora vou expoñer un xogo ao meu pai, a miña irmá e a mí xogando no coche. Vamos a jugar a cacharrín. Yo quiero. Yo voy a contar y vosotros contéis, ¿vale? Vale. Ya ven. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, vale. Thank you.